Queridos amigos todos, dende as aforas da Catedral Mundial do Folclore dos Povos, aí chega o coche da feira, o coche que venden de Vilatuxe, dende a feira dos Carballiños. Ahora lles contamos. Benvidos, veña, abran a porta. Que tal, Manuel? Segundo conductor, que son moi serios. Que tal, Manuel? Vayan baixando. A xentes que chegan dende a feira dos Carballiños, repito, saúdos para Vilatuxe. Vayan penetrando. ¡Hombre! Pero si están aquí Diony e Ángeles, ¿qué tal? Muchas gracias. ¿Qué tal? Veñen Camela. Vaya viaxe. A nosa piloto, claro. ¿Cómo estamos, Sonia? Muy ben. Vimos de Vilatuxe con toda esta xente. Oye, supoño, Manolito el pescador, supoño que cantarías aí arriba como facías cando eras pequeno. Moitas veces. Oxe, esta noite non che deixaron. Desde Aguiño hasta a Puebla do Caramiñón. Xa sei. Sí que cantou. O que pasa é que xa metemos para dentro ca chuvia para ir pola autovía. Sabes, chamaron os da Guardia Civil. Non sei que vai un tipo por aí cantando. Ves? Saúdo para a empresa Cuiña, que cosas tan bonitas. ¿Verdad? Hola, Diony, pero por favor. Un abrazo. Estar otra vez en compañía de nuestra familia, nuestra casa, lugar aquí. ¿Te vienes entonces a la feria de Vilatuxe? Hay pulpo, La verdad es que cosas buenas tenemos en Galicia, te lo doy por aquí, por favor. Sí. ¿Cómo nos vamos a poner? Sí, señor. Porque veníamos cantando todo a viaxe. Menuda con esta xente toda, imagínate. Le venía cantando. Sí, a mí. Amigo conductor. ¿Se imaginan ustedes que non hai que poñer as casés de Camela ni Nada, as casés de en Manuel directo. Torpedo? Xa van eles en directo cantando. Me voy, baños. É outro viaxe. La parejilla de la Guardia Civil. Que non, son amigos No, nosos. ven, que esos son colegas míos, son conductoras. É que en esta feira de Vilatuxe, ¿cómo estamos? Moi boas noites, señor López, foi un placer que nos acompañe. Logo vamos a falar un pouco de todo isto, de acordo? Antes había Precioso, miedo non a la falta de Guardia nada, Civil, parella da Guardia Civil. Este está moi serio. Temos o Zoqueiro, temos absolutamente de todo. Hola, queridos amigos e amigas. Temos Diony, Ángeles. ¡Qué alegría! Mira, ¡Qué barbaridad! mira. Santiago Pemá, por favor, ¿cómo estás? ¡Ay, Dios mío! ¡De mi ¿Qué tal, Santiago? Ay. A Diony fixémoslle comer aquí flores, linguas de coello. Esto es lo que hay que traer. Tamén lle dimos xabón, de cando vez. Esta noite vamos a dar polvo, así que atención. Escúchame una cosa, compañera, que te vayas buscando a alguien para tú esta noche y yo me quedo aquí con el caballero para... No. Pero canta con Manolito. Vaya a haber tiempo Canta para con todo, no te Manolito. preocupes. Manolito, tú Bueno. te encargas de mi compañero y cantas No con te ella. preocupes, que ha venido no hay Javi problema. Cantero. Oye, que no hay problema. Un momento, que eu teño ahora mismo aquí unha No hay aplicación. problema ninguno. Manolo, temos unha aplicación ahora nos teléfonos, no WhatsApp. É dicir, ti metes no WhatsApp un teléfono que obtés por medio dunha páxina de internet e metes ese teléfono e whatsappeas coa televisión de Galicia. Que é contigo. Oye, whatsappeas coa televisión. E a min acabame de mandar, por exemplo, unha información. Acaba de comenzar Luar OBK, porque está OBK esta hoy de aquí, queridos amigos. Que é contigo, metan adentro do WhatsApp. Sí, está moi ben, está ben. Señoras e señores, Pemán vai nos dar o tempo dentro de un momentiño. Camela vai cantar, Manolito el pescador van cantar, vamos comer pulpo, pero antes recibamos con forte aplauso a estos que foron os reyes do tecnopop en toda España. Aí están, OBK, logo Pemán. Forte aplauso. Promesas sin
Santiago. ¡Que van! Boas noites. Hola, Pemán, boas noites. Que tal todo, Lobo? Hola, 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 hola. Mira que público máis Que riadiño festeiro temos, ves, como se nota que xa hai festa aí. Dame caro. Ti Carballiños. ves de fora, caramba. Ah, Que ben se nota. É por min que chova. E logo, si chove que chova. A ver que pasa. Digo público. Bueno, primeiro de todo, ímonos de festa, Matilde. Vámonos de festa, Vámonos de entón. festa primeiro de todo. Así se terá. Mañá sábado temos a festa do becerro a brasa e artesanía en Vila de Cruz. O becerro inteiro, además. Festa na honra a Santa María e Santa Cruz de Chavín en Viveiro, en Lugo. Moi ben, Viveiro. E a festa do Santo Cristo en Laza. Moi interesante esa. Moi festeiros os de Laza. Do norte ao sur. E serán de Camos en Nigrán. Moi ben. Moi ben, será. O domingo é a mostra do aceite de Quiroga en Ventillo. A terra de Sonia Noguerol, E a mostra de artesanía tradicional de Nogueira en Ponteareas. Moi ben, Ponteareas. E o sábado e mailo domingo celebran a festa do Picantón de Rariz en Teo. Ah, xe quedanos aquí ao lado. Que rico, que rico. E que a rico. festa do Choco tamén de Redondela, que tamén está ben bo. Esa pregoeira eu xa me Festas na honra a Santa Cruz en Noceda Lalín. Moi ben, Noceda. E festa da Troita en Sigüeiro en Oroso. Anda, Sigüeiro, por Dios. Festa do Melindre e repostería tradicional en Melide. Home. Tamén. E a festa da Ascensión aquí, en Santiago de Compostela. Sí, señor. Ah, máis festa. Este domingo e malo vindeiro será a festa das mudacións en Xubencos en Boborás. Mudación. Das mudacións. Bueno, atención unha cousa. Te están chamando. Chamada telefónica. A ver. Hola, buenas noites. Hola, ¿Qué Hola. tal? ¿Cómo se llama? boas noites. ¿Dónde Nombre no se dice, somos un grupo de chicas. Bueno, muy bien. mima, que misterio. Grupo de chicas. Entonces son moitos Top nomes. secret. ¿Y dónde están o grupo de chicas? En Friol, Ah, en Lugo, muy bien, muy bien. en Lugo, sí. Muy bien, muy bien. A ver, ¿qué querían? Pois nada, queríamos preguntar ao señor Pemán porque mañá ímonos de boda, casan uns amigos nosos que se chaman Cristina e Diego e bautizan unha nena que teñen que, bueno, que lle puñaron Zulema. O sea, Cristina y Diego que se fastidien. Ahora se sabe todo el mundo que casan en Friol. E tamén seguramente quen está chamando os Sí. amigos de No. Cristina máis de Diego, vai. Que va, no, somos totalmente descoñecidos para Bueno, eso. seguro, no. Bueno, a ver, tempo de mañá. Para mañá. Para mañá. Tomamos uns hueviños a Santa Clara, pero creemos que pouco efecto van facer, Pola mañá, casas ás 12. Ben, mira, para mí, no caso de Friol para mañá, hasta as 4 ou 5 da tarde, debe de chover moi pouco. Pouco. Debe de chover moi pouco se é que chove. Cando pode empezar a chover, pode ser a partir das 5 da tarde, tal, que aí xa non Xa estades no nos vai. comedor, xa nada. Ah, Bueno, xa. toda a tarde que chove o que quera, que nós nos vamos Para a enterar mí, que chove no. ou se quenta o sol. Pero Entonces- mira, de todos os xeitos, como dio o refrán, novia chuviosa pola noite de bodas. ¿Qué? A ver, esa Mira, versión non a Remoto, sei. repara, non nos deixes agora. esa a mí, versión non a sei. Que non temos a túa erudición. Como é? Como é? Novia chuviosa, a noite de bodas será Abondosa. exacto. Bueno. Bueno, Non se me ocurre outra cosa. Noraboa para esos Bueno. que se casan. Felicidades, exactamente, Felicidades. para os noivos. Bueno, oye, seguimos esperando chamadas, pero unha cousa, recanteiros, que saiba a xente que os que queiran participar na próxima edición de Recantos, imos convocar un casting. Por tanto, vostedes, os que queiran participar, teñen que dirixirse a algún lado, verdad? Número de teléfono, enderezo. Pois aí aparecerá nas pantallas, aí o Aí teñen, está. 981540606. Vale. Ou ben no luar@crtvega.es. De acordo, veña, teléfono 540-606 ou luar@crtvega.es. Xa farémolo durante todos estes días e este programa volveremos a repetir, de acordo? 540-606. Canto gaña o que este ano o recanteiro? Canto é o premio? 5.000 euros. Mi madre. Que a xente Non vai está dir nada mal, para estos 5.000 tempos. euros o gañador do recanto. Así que anímense para a próxima edición.
Bueno, iremos co tempo logo. Refráns. Vamos co refráns, vamos a ver. Quentura de maio, saúde para todo o ano. Exactamente. Quentura de maio, saúde para todo o ano. Para todo o ano. Ai, que ben. Que é un momento de eso, de que xa a primavera, a natureza despertou, xa ves que está todo cheo por todas partes. Pois estes días quentou, Sí, quentou. O que Sin pasa é que embargo, ahora xa un está pouca chovendo. humedad e a sensación era distinta. Sí. Pero bueno, de todos os xeitos, pois bueno, é un aviso xa de que está aí petando na porta, entendes? Ora, para mí, sí, o que dio o refrán, salud para todo o ano. Pois de maravilla. Segundo refrán, outro día acertou porque dixo empeza maio mal e vais estropeando. Sí. E que razón Acertou, tiña. acertou, Maio axeitado, nin frío, nin acalorado. Exactamente, pois eso, porque ten uns contrastes moi grandes. Un día venche moi bo, incluso co calor, e o día seguinte, pois non é así. E velo un pouco tamén co tempo, xa tamén explicaremos se pode ser o próximo venres, eso da extensión 40 días son, eso é unha cousa distinta. A xente Pero que ven ten- un pouco a cuento por eso, porque venche uns días bons, concretamente a próxima semana. Sí, a ver. Para min será chuviosa en xeral. Para compensar o Chuviosa sol. en xeral. Mentras que Bo tempo, o por próximo Vai se mira o venres, moreno. Bo, o próximo venres que é 13 e venres mal día para os americanos. Entón, sí, esa semana, claro, venres 13. venres 13. A Esa semana semana que ademais é a de, concretamente, a de Pentecostés, o día 15, temos a Rocío de Santos. Estou- El Sí, día señor. 15. Esa Tiña que semana traer é a algo. das témporas. Moi ben, xa nos indica De verano. Eso vai marcar o verano. Esa semana, concretamente, volvo a repetir, non é a que vai empezar, é a É a outra. seguinte. Esa ben boa. Pero o venres avisamos de que teñen Sí. que días son os que teñen que ver a xente Exactamente. para saber E as ademais temporadas, de acordo? vai vir para esa semana ben bo tempo, tanto para Rocío como para Vale, Trinidad, vale, que o vale. domingo sí. A ver, É para min. Vas ter un bo santo, a ver Rocío. a que aguantar logo. Bueno. Algo máis? Home, galloso. Que? Ves como auga de maio. Ves como auga de maio, que fai medrar o pelo 3/4 máis un dedo. ¡Qué alegría, hombre! Estaba agardando que chegara maio. Bueno, xa non temos máis refrán, non? Pero parece que nos están chamando. Ah, chamada, veña. A ver, con que vamos Hola. falar hoxe? Hola, hola. Hola, Que tal, amiga? Como se chama? chamome Elsa. E onde está Elsa? Pois estou en Teo, concretamente Oh. cerquiña de Puente Vea. Sí. Ah, pois ben se Ao lado. podía chegar aquí ao plató, que estamos ao lado. Estamos Sí. de festa, Hoxe hai unha festa aquí, unha feira, Sí, sí, temos sí. polvo e todo. Que temos polvo para invitar. Bueno, a ver, Elsa, que quería preguntarnos? Pois queríalle preguntar a don Santiago, Moi ben. encantada de falar con el, que tempo fará para domingo? Porque temos o picantón en Rariz. Ai, é certo, que xa efectivamente. dixemos. Pertiño tamén da miña casa. Sí, xa sei. Sí, bueno, pois eu para min, que xa o deixen, penso que por la mañá pode haber unha chuvieira, non será importante nin molesta, cando remate a festa por la tarde, porque me parece que non hai baile de noite ao longo da tarde, aí sí que a mellor xa ao final xa chove un pouco máis serio, pero penso que toda a mañá, para min, penso que non habrá problema ningún. Vamos, De hai que feito, aproveitala, teño non? pensado a chegarme ali Sí. e non... Está ben. Pois entonces mollareime para ir traballar e despois irei a comer. Exactamente, Exacto. mira, xa fixestes o plan. Moi ben, Elsa, moi ben. Moi Moi ben. inteligente. Bueno, a ver como teño o pelo a semana que ven. A ver se hai suerte. Gracias, Santiago Bebán. A ti. Forte aplauso para él. Forte aplauso. Señoras e señores, que continúe o aplauso. Moisés, ven, por favor. Son... Paradiña, fago. Sons do Sil. Unha agrupación, moi boas noites. Como estás, Moisés? Unha agrupación que veñen do barco de Valdeorras. Que pasou por aí? Ai, te... Un regalo para ti. Ah, pois mira, queda moi ben porque así... Exactamente, así saben vostedes como se chama a agrupación. Sons do Sil. Son do Sil. Son do Sil. Bueno, esta é unha agrupación que nace entre Tuna, Rondalla e Coral. Sí, foi unha evolución de moitas agrupacións, pero bueno, o que nos une é o amor pola música e sobre todo, bueno, sobre todo que a xente disfrute, que o pase ben con nos.
Bueno, pois iso vai quedar demostrado porque efectivamente se hai algo que xunta toda esta xente é a paixón que sinten pola música. E a veces ven moi a conto de que esta noite veñan a estrear un novo disco, porque gravades esta canción precisamente e estreades un disco. É unha canción que leva a letra de Manuel María, unha letra preciosa, chamada Galicia, e eles fixeron a súa música, ademais, combinados en dous tempos, primeiro unha parte solista moi solemne, pero depois rompen con un ritmo moi sudamericano. Pois é unha versión que eu penso que vai a chamar a atención porque, como dices, unha primeira parte bolero e despois un ritmo guajira, musicando pois ese poema tan bonito, Galicia docemente está ollando o mar de Manuel María. E, hombre, tendo en conta que as letras galegas, pois para nós é un orgullo, estamos moi ilusionados con esta canción. Pois aí está, comezando este mes de maio, o mes de Manuel María, o letras galegas, Son do Sil, dende Barco de Valdeorras, cantándolle a Manuel María. Presten atención, que é unha canción moi curiosa e moi ben elaborada. Felicidades, empezamos. Son do Sil.
Gerardo, gustaron estos Son do Sil, canta moi ben. Unha canción moi linda, ben nos podíamos invitar a que estiveran en Vilatuse mañá e o domingo na Feira do Carballiño, non? Na Feira dos Carballiños. Oye, esta Feira do Carballiño, cando se celebraba? Vamos a ver, esta feira comenzou, este ano é o centenario da Feira dos Carballiños. Isto celebrouse a primeira Feira dos Carballiños o día 8 de noviembre de 1916. Onda? Según a hemeroteca, celebrouse con música e fuegos de artificio. Moi ben. Entonces, isto deixouse de celebrar alá polo ano 1970 aproximadamente. Bueno, non se deixou de celebrar nunca porque seguindo o pulpeiro, seguindo o pulpeiro o día 8 de cada mes, porque cada mes. Sigue indo o pulpeiro. Sí, nos empezamos no 2011 a recreala. Volvemos a facer unha recreación, bueno, nós facemos unha feira lúdico festiva, non? Moi ben. Claro, que o queres facer precisamente este sábado e domingo. Ou a que hora hai que ir a Vilatuse, aí preto de Lalín, verdade? Sí. Para que a xente poda ver in situ como era aquela feira. Hai que estar ás 10 da mañán en Vilatuse. O domingo? O domingo. Vale. Temos todo o día, temos música, temos postos de... Bueno, este é un pequeno... Exactamente, é unha pequena mostra, sí, pero non falta de nada, porque si está o cego, que si están as mulleres cas súas viandas para vender, que temos o afiador, o barbeiro, o zoqueiro, que sei eu. Home, a parella da Garda Civil, que non falta. A parella da Garda Civil dos anos 50-60 que non pode faltar. Sí, señor. Temos carpas de pulpo para que veñan, onde poden ir a comer o pulpo, que temos aquí unha mostra o pulpeiro. E temos animales. Animales aquí non trouxemos, ali teremos vacas, ovellas, cabras, non pode haber unha feira dos anos 1900 e pico sin animales, non? E os xigantes e os cabezudos. Os xigantes e os cabezudos, e aparte contamos coa barraca original de Barriga Verde. Claro, de Silvén. Sí. Pois temos a barraca original e vamos a ter marionetas, temos o cego dos Monifates tamén, temos o cego que vai, bueno, a cantar as coplas. Que ben. Eu supoño que a xente maior entusiasmase vendo isto porque é moi evocador para el, da súa mocedade. Pero os xóvenes, claro, deben de quedar asombrados vendo isto. Os xóvenes isto é algo novedoso, algo que, claro, pero a xente maior e non tan maior, porque hai xente que seus pais ou seus avós yo contaban como era a Feira dos Carballiños, e hai xente que ven de Barcelona, do País Vasco, de Andorra, veñen a propósito, incluso este ano me estaban dicindo que ven alguén de Argentina. Porque levades cantos anos xa? Levamos, este é o sexto. Este sería o sexto. E cada ano mellor. E cada ano mellor. E este ano será absolutamente... Este ano a ver se o tempo nos acompaña, pois será... No, ti fala con Pemán en segredo, ti fala con el trato con el que verás como chorreo. Eu xa dixen a Pemán que sabía que el tiña influencias alá arriba e que entonces que non nos daran a man. Fala con el agora. Ti que ter máis amistad con el, ditme algo. Que ele é moi entrañable e encantador. Bueno, vou ir un momento aí hasta a Pulveira, porque non sei por que razón a xente estáseme desplazando xunto para o pulpo. É que eso de comer un pulpo e tomar un borribeiro. Verdad que sí. Oye, Xerardo, noraboa polo traballo que facedes, que o domingo sexa todo un éxito. E esta noite aquí en Vilatuse, en nome de todos os loareiros, mil gracias por vir. Moitas gracias, desea de todo o mundo que veña a Vilatuse e que veña a disfrutar. Estupendamente, bueno, vome para o pulpo, que te estou mirando aí a unha... Oye, vamos a ver, Dioni, ¿qué tal amigos, cómo estamos? Pero si teníais que estar en el escenario. Por culpa de que levamos pé co tacón, e como hai que pisar un braguillo... ¿Qué tal está el pulpo? Pero bueno, freno moi ben. ¿Qué tal está el pulpo? Suena casi millores se come o camión. Oite, Dioni. Os lo juro, Deixa algo para nós, está muy rico, está muy rico. Oye, tú tranquilo que los guardias civiles son amigos míos, ¿eh? Sí, no. Fíjate que yo los veo así como que... Vinieron para aquí rápidamente. Sí, han estado por aquí rondando. Bueno, ¿qué tal os va? ¿Cómo va la vida? Ahora. Dioni, Rocío, Matilde, veño agora, seguide comendo. Adiós, amigo, hasta luego, adiós, Asterix, Obelix. Bueno, ¿qué tal? ¿Cómo está la vida? Estupendo. Buenas noches. Buenas noches. Vamos subiendo. Vamos para arriba. Seguro que conocéis el camino, ¿no? Sí. Es un poco como estar en casa, Espera que voy yo primero, espera que voy yo. Espera. Dioni, ¿te gustó más la invitación hoy del pulpo? Arriba. Porque la última vez, yo no sé si comisteis lenguas de conejo. No, yo lo último fue la lamprea, lo que comí, que bueno, estaba también. buenísima. Esa está muy rica. Lo último fue el jamón. Ay, el jamón también. Estaba rico, ¿no? Sí, Jamón. y sobre todo el que se llevaron. Desapareció uno, no me digáis cómo. Por eso, yo cuando Desapareció. Estaba la Guardia Civil ahí buscándole. Yo cuando vi a la no pareja fui. de la Guardia Civil, allá van por Dioni. El jamón. Bueno, Y comí la lamprea y buenísima. Rica. Sí, lo que pasa es que cuando yo pregunto por ahí me han dicho, pero ¿te comiste la lamprea? Digo, sí. Dice, ¿pero tú has visto el bicho? Y digo, pues te digo la verdad, no, ni quiero verlo. O sea, pero si tienes más lamprea por ahí, dámela que yo me la como. un día te lo presentamos. Y hoy me ha traído pulpito.
Ay, Pulpito, ahora es un gran día, ¿eh? Muchas gracias. Gran día. Ahí están, como siempre, encantadores. Ángeles Edioni, Camela. déjame seguir, que yo ya no te creo, ya no eres lo primero, y es la hora de pensar en mí, es la magia del amor y por creer en ti. ¡Ole! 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 ¡Y ole! Aí están Camela entusiasmando o público de Luar, enardecendo. Non se perdan a Camela comendo pulpo esta noite. Bueno, cantando e dándonos alegría. E algo relacionado co Fari que vai ser moi bonito esta noite. Non o perdan tamén, queridos amigos todos. Queren ser vostedes recanteiros, recanteiras a temporada que ven? Imos facer xa a selección, así que os que queiran participar, gañar 5.000 euros, pero sobre todo
disfrutar da alegría propia do noso programa de Luar, chamen ese teléfono 981-540-606, 540-606, si queren ser recanteiros ou recanteiras a vindeira semana, a vindeira temporada, e se non escríbanos a ese luar@crtvg.es, de acordo? Bueno, lembrarémolo ao largo do programa. Algo importante, pois nos vemos, Algo importante que lles teño que comentar, sobre todo a todos aqueles que xa temos cumpridos os 40 anos. Miren, a proteína coláxeno é a proteína máis abundante de todas as proteínas que temos dentro do noso corpo e ademais se constituye como un elemento esencial das articulacións, osos, músculos, dentes e pel. Miren se é importante a proteína coláxena. Por tanto, a partir dos 40 anos, diariamente deberíamos tomar un producto alimenticio como Colnatur, elaborado con esa proteína coláxeno pura, moi asimilable, e vitamina C. Se vostedes toman todos os días, repito, a dose recomendada, estarán contribuindo ao bo estado desas articulacións, osos, músculos, dentes e pel. Próbeo porque o vai notar, e van non notar os demais, seguro. E por último, moi brevemente, Colnatur Fisio, crema de masaxe para a recuperación muscular e alivio da fatiga diario. Todo isto encóntrano, xa saben vostedes, en parafarmacias ou en tendas dietéticas. Publicidade brevemente, seguimos na festa de Vilatuxe, no Luar. Que? A modo, como a modo, home? A modo, que presa tes, Pois, ainda podo correr máis, se vexo a miña sogra atrás miña. Tal. Pero tua sogra onde vai que morreu, criatura? Precisamente por eso. Se estuvera viva xa me daba medo, pero morto, cájome. Bueno. Que? Para me trouxeches esta merda? Non quero feira, ven aquí que feira, eu quero ver obras. Que me dixeches, me vamos ir a un sitio guai, dixe que veremos chavalas ou algo. Tranquilo, home, tranquilo. Pensei eu, porque oiche, estou notando aí que hai unha vidaza ahora aí, no que América Central, non sabes? O Golfo de México. Teño nervioso de todo, desde que tomo así a caña, a avena directamente. Queres un chupito, ti? Non, a mí sacoume o médico alcohol. Sacouche, para bebelo el. Sacoume diante miña, ademais. Bueno, home, bueno. Un outro día sacoume. Pero non, por que me trouxeches aquí? Que isto non hai obra, non hai nada. E tes ti outra cousa mellor que facer. Pero que é isto? A túa edad, payaso. Olha, o que estou pensando eu é que o tempo pasa moi mal para todos. Mira, OBK antes eran 2, agora é 1. Bueno, é que Camela eran 3, agora son 2. Con un pouco de suerte, para a semana xa veño eu solo. Pero mira. No, mire, se me segues traendo a estes sitios, podes vir solo que non sei. Mira, tranquilo, estás farto. Que isto que é? Estás farto de ver obras, home, tranquilo, estás farto de ver obras. É mal feitas, ademais. Ademais, a mitad delas non acaban, non te preocupes. Hoxe viñamos a unha feira de artesanía. Unha feira de artesanía. Non ves, mira para aquí. Recordos. Elas tamén son recordos. Elas en media hora están caendo. Está ben pensado, uns grelos de recordos da feira, uns grelos. Sí. Cócelos mañalos que se acorda. Tamén elas están algo agardadas. Recordos da feira, por favor. Xa é unha feira de artesanía, ahora entendo do señor ese de gafas como ten esa cara. Está feita a man. Mira, pai. Eso non se amaña con cincel, non o... É saúde, está contento ele. Bueno, home, bueno, pois nada. Calquera día xa ven pa aquí pa pé de nós. Sí. Bueno, pois nada, dame unha feira de artesanía porque eu sempre, a mí sempre antes chamábanme o alfarero. Alfarero chamaban de aquí? Sí, o alfarero. Porque eu traballaba moito nas tazas. Facías tazas? Non, máis ben desfacías. Eu... Sí. Caramba. Eu pa baixo de 30 tazas por día non bebía.
30 tazas de... Home. viño de que? De tinto ou do blanco? Eu dicía, do peor que teñas que é para emborracharme. Claro, así está Nada ben. igual. Está ben, a cousa, bueno. Pero bueno. Pois... Olha, parece que está temblando o chan aquí, ou que? Que é? Está cansado, no le importan las mujeres. Que é? Ah! Está en la cama y ni un dedo se le... A mellor se che borrou a É que huella. antes tiña yo o vibrador posto, pero un día doume medo porque pensou que tiña Parkinson, era o móvil. Agora puxen a Georgie Dan, pera. Ah, vale, vale. Hola, Está falando. dime corazón. Ben, estou ben, el ojo. Sí, bueno, ti estás mellor, muller. Eu estou ben, sí, che vou agora, vale, ala, tranquilo, no, quero teu máis a ti. Non, eu máis a ti, muller. Quero teu máis a ti. Bueno, ala, chao. Botache moza, Lambón. Botache moza. Agora é o que voto, a moza máis primitiva, nada máis. Que truco é? Botache moza aquí. Manda, caralho, que... É que unha... Será unha vella deses que coñeces ti, non? Do baile de maior, dali da luna. Ou que carallo, botache unha moza vella. Ten cuidado, non vos confundades la dentadura pola mañá. A moza aí é. Este que... Dache unha moza vella, ai, Dios. Por favor. Como está a camisa? Un día collínlle a súa e estuve toda a mañán comendo pan. Bueno, no, ela... No, a vella non é, ela ten 27. Como 27? 27 que, ó? No, dentes, non te jode, anos, coño. 27 anos, velo. Pero vamos a ver, 27 anos non pode ser, que unha de 27 o que quere é chuparcha. Bueno, eu non me meto no que ela teña gana de comer. Ela que coma o que queira. Que burro é? No, burro este, home, por favor, un pouco de educación, home, O por que favor. quere é chuparche a pensión. A pensión o que che quere chupar, home, non me... Que estás en traballar, a maioría que non atopan é... 27 anos, por favor, desfaite dela. Desfaite dela. Desfájame da pensión, que da chavala no, Agora... Dios! Que é un vicio, Dios! Señor... Esa xente ten moita enerxía para ti, Ramiro Cera. Vai-te matar porque esa xente ten moita forza. Non, hai te razón, porque eu é a cabalo Galicia Noticias e xa queda así. E ela aquí? Como un pito, así. Ela é cando empeza a ter gana de candela. Ten gana de candela. A ese chequear se do chão co Golfo de México. Entra mo sono aí, home. Sí. Pois sabes o que che queda? A fartarte de café, amigo. Vas tomar café como a Juan Valdés no, o primo. No, eu café non podo, home. Hello? Café non podo porque teño azúcar alto. Teño alto azúcar e non podo Que tomar café. tontería é esa que estás dicindo? É logo que ten que ver o azúcar alto con tomar café. No, porque a min o café gustame tomalo dulce. Pero como teño azúcar alto porque temos un chinero grande e non lle chego. Non podo tomar café. Pero bueno, é igual. Vai ganar. Mas mira, a mí non me contes, fixécheme vir aquí, non hai obra, non hai chavala, non hai nada. Bueno, pero é unha bonita feira de artesanía, vamos ali, mira, estaban ali comendo pulpo, pero dunha forma loca, estaba Manolito el pescador, que nunca tanto pulpo na vida comiu. Vamos hasta ali. Bueno, pues váleme, porque aquí vamos a la coño. Deixa a obra, coño, esto pensas que nos van roubar. No, pero se chegamos ali non hai sitio para apoyarse na barra aquí. Tamén ten razón, vamos. Pues logo, veña, trinca. Vamos, tomar ben. Ai, Dios mío. Cosa mala. Parece que abriron un tanatorio aquí en Cacheira. Todo Dios de luto. Hola, ¿cómo estamos? Venancio, no, Ramiro. Ramiro. Venancio, perdón. Home, Venancio. Mira o feirante este tanto. Bueno, ala, ide para o pulpo. Vamos para o pulpo. Veña, ala, hasta logo, Oiche, en galego dicen polvo. Dicen polvo en galego. Polvo, sí. Moita confusión hai por culpa disso. Bueno, igual. Ai, Dios mío. Vamos ahora. Bueno, queridos amigos, veñen dende Sobradelo, cerca de Vilagarcía, chámanse a agrupación Nos e bailan así de ben
o maneo de Anxeriz. Adiante. Para noviembre, para la primavera, mi amor viene, mi amor viene, mi amor viene. Para abril, para mayo, para noviembre. Anxeriz, anxericeiro, anxeriz, anxericeiro, que me dera un anxerice para tocar o pandeiro. Ai, a la la, ai, a la la, ai, a la la, ai, a la la. Eu non quero amor que non vai bailar, que vai pra taberna, vai se emborrachar, xa se emborrachou. Eu non quero amor que nunca bailou, Ai, que guapos. Baila que podes bailar, baila que podes bailar, que mellores tocadoras non as puidete buscar, ai, a la la, ai, a la la, ai, a la la, ai, a la la. Ai, Morena. Juana no no te, que fue no toda, de donde se ve, otra la la la, otra la la la, otra la la la. Juana no no te, que fue no toda, Moi ben bailado ese maneo de Anxeriz pola agrupación Nos de Sobradelo. Eu despois de bailar este maneo, que xa vixe como bailei eu aquí contigo, non? Sí, Necesito moi ben. cear. Ana Oca, boas noites. Boas noites. Moi boas noites. Saúdos para C. Que ceamos Saúdos esta para noite? C. A ver. Hoxe imos facer unha homenaxe a todos aqueles que nos ven desde Sudamérica, Anda. Venezuela, en Colombia, pola como zona. Como se chama o que vas facer esta noite? Hoxe imos facer arepas. Ai, as arepas venezolanas, Arepas claro. venezolanas. Son típicas de lá. Un, Son isto moi que? típicas na cultura venezolana. Isto que? Isto é a arepa. Pero primeiro imos ensinar como se fai a Como se masa fai unha para arepa. facelas. Vale, Estas ti- son fritidas. Espera, voume poñer un mandil porque eu aquí traballo moito e podo me manchar. Mira. Exacto. No, ti vai traballando, Bueno, que imos isto. comezar. Veña, dalle. Aquí temos... Que che boto unha man. Sí. Ai, non, xa está. Ai, iso que é fariña de... Esto é... Esto é fariña de millo, de maíz, perdón, precocida. Entón, se quedan melosiñas por dentro as arepas ao fritilas ou ao facelas ao forno, como se queira. Non importa que queden así algo crudiñas por dentro porque a fariña xa está cociñada. Entón facemos unha medida de fariña, un vasiño, ata arriba, máis ou menos ata arriba, así. E o botamos dentro dun bol. Está moi ben, está rica. Ui, espera, que o fixen ao revés. É igual. Espera. É o mesmo, é o mesmo. Axúdame. Sí. Que queres que vaga? Pásame isto pa aquí. É que o fixen ao revés. Primeiro a agua, despois a fariña, que estou... Tes unha boa maneira de facelo, A ver. Bueno, pois mentes vou explicando. Galloso, que botas todo por fora. No, a mí no. Bótalle un pouco máis.
Para que está o pinche se non é para solucionar este tipo de eventualidades? Eso é auga, non? Sí, unha medida como a dun vaso, máis ou menos así, non? Vale. E agora, despois hai que axustala segundo vaya quedando. Imos botando a fariña pouco a pouco. É igual, porque total, estas xa están fritidas para que a xente vexa como se fai a masa. como se fai a masa. Tampouco pasaba nada, non? Se lle botabas ao revés. Ou si? Bueno, porque a fariña hai que ir botando pouco a pouco para que vaya espesando. Que difícil isto da cociña, eh? Bueno, non é A difícil, mí é igual tomar a pataca antes do ovo Ves, fritido ou ovo aquí a antes da nosa patata, masa quedounos un pouquiño Bueno, tens que ir botando, bueno, pero isto tens que conseguir unha masa así, ligada, non? Sí, eso, espesiña. Exactamente. Entón, cando a masa xa este máis ou menos ligada, o que hai que facer é collelo xa cas mans e poñerse a amasar ata que quede como a masa das albóndigas. E faz esta, e daslle esta forma. Dámoslle, non, deixamos reposar 3 minutiños a masa, 3-4 minutiños, e despois xa podemos facer, ves, ten que quedar así máis ou menos. Bueno, hai isto, que darlle con masa, por cuestións de é unha tempo, masa como que ten sempre, que quedar iso. consistente, non? Iso mismo. Vale. As arepas Veña. xa... A ver, que unha vez que temos as arepas son fritidas... de fai moitísimo tempo, da Hai cultura todas- venezolana. Collítesme unha. Bueno, te quedan unha chea delas, veña, dalle, non te preocupes. Esta paso, pero non máis, que senón quedamos sin produto. E control de calidade. Hai Bueno. que invitar a toda esta xente, eu teño que... Menos mal que hoxe temos Ah. de sobra, que senón... Isto que é? Eso é aguacate. Ok, isto é aguacate, Moi así un majadiño de aguacate, normal e corrente. O seguinte... Dale, non. Que máis? Sabes que me di a xente? Que che faja así na man e que che dé cando me collas. Eso é tomate. Isto é tomatiño tamén Pero é así. tomate así fresco, sin máis. Sí, miudiño cortado Vale. así, bastante Cenoura, cortado. tamén Cenoura que lle dá así un toque de cor e de sabor así. E depois que seguimos? Depois? Un poquinho de polo, Normal, porque xa así empezaba- desfiadiño. Xa se me empezaba a poñer cara de vaca, tanto pastar, eh? A ver, Así, poliño desfiado. moi ben. Fritido. Ai, que- E un poquinho de leituga. Queda como O que facemos é poñer aquí nun platiño. Imos facer outra, vale? Isto que é? Bueno, vou ensinar como se abren. A ver. As arepas son os primeiros en utilizar esta forma cereal foron os indígenas, o sea que imagínate o porrón de anos que ten. Son antigos, eh? Sí. Consérvanse ben. Como son así moi da cultura, o que hai que facer abrilas así pola mitade. Sí. Como son da cultura así venezolana, Sí. podemos, como son económicas, podémoslas encontrar. Podemos encontrar? Vas comer a cenoura así cruda? Home, esto é Bueno, maravillosa. pues mira, come. É moi boa para a vista, para poñerse moreno. Entón, bueno, temos aquí esta aberta, pero Home, será a Bueno. primeira vez que ven comer alguén unha zanoira, non? Veña, dalle. podemos encontrarla en mesas nobres con recheos de carne, Ese prego de que está feito? Esto é salsa de yogur, normal e corriente. Vale, vale. Esto podemos comprar xa embotellado. E botamos tamén un poquinho de tomate. Que pares de comer, galloso! Oye, está riquísima esa salsa. É que prefiro estar comendo que atendendo, entonces eu que fago aquí? No, pero si a mí me parece moi instructivo que depois eu na página... Sí, sí. Sí, sabes que ahora, por exemplo, ¿Sí? eu teño no teléfono, Botamos os chicharros. hai un WhatsApp que eu WhatsApp. whatsappeo con que contigo, chamas así, que contigo, e un número de teléfono que whatsappeas coa Televisión de Galicia. Entón poño o luar, esa é a túa receita allí. Whatsappeando, sí. Pois mira, Que que ben, así contigo. podemos ver as receitas. Sí, dile a mira, todas xa amigas temos. que poñen aí que é contigo. É un número de teléfono que metes nos contactos do WhatsApp e whatsappeas coa Televisión directamente. Informas de los partidos, Aquí temos as Bravo. nosas arepeas. Moi ben, unhas arepas. dalle. Unhas de polo e outras de chicharros. No, está fenomenal. Moi ben. Oye, fantástico. Moi sencillas, tanto dulces como salgados, No, hai moi propias ahora por a verán, Desde logo que sí. moi Moi ben. económicas. Económicas, efectivamente. Isto temos que mirar. Dame, dame. Es como un rato, Eso como un rato, sí, é certo. Bueno. Sabes por qué? Porque ti cando de vexo, ai, mira, tes algún coitelo para fiar, que estamos de a feira de Vilatuse. Hola, Antonio. Hola. Mira, ti non te acordas desto, Afilador Afilador e paragüero.
Bueno, entón non tes para fiar, non? A máis esos coitelos tan modernos. Estos tan modernos non son de fiar. Bueno, xa saben vostedes que está cos amigos de Vilatuse que están recreándonos esta noite no lugar a feira dos Carballiños, unha feira moi importante que esta noite estamos aquí recreando. Sí, moi chula, temos de todo. Gracias por estar aquí esta noite acompañándonos. Bueno, queridos amigos, sigue a música no lugar despois desta Opiparacea que nos preparou a nosa gran cociñeira de C, Ana Oca. Forte aplauso. Encantada. Vamos a dedicar a ela esta gran actuación do sempre sin par Manolito, el pescador. Forte aplauso. Vaya. Gracias, Ana. Perdéchelo meu cariño por andar a toulear, por andar a toulear. Perdéchelo meu cariño e agora mañá e noite solo sabes beber viño, solo sabes beber viño e moi malaste a casa. Perdéchelo meu cariño por andar a toulear. De noite non veñas asunto de min, que estou moi cansado e quero dormir, e quero dormir, e quero soñar, pensando que nunca vas a troulear. Si non queres o que eu quero, si non queres vai para lá. Perdéchelo meu cariño por andar a toulear, por andar a toulear. Perdéchelo meu cariño e agora mañá e noite solo sabes beber viño. De noite non veñas asunto de min, que estou moi cansado e quero dormir, e quero dormir, e quero soñar, pensando que nunca vas a troulear. De noite non veñas asunto de min, que estou moi cansado e quero dormir, e quero dormir, e quero soñar, pensando que nunca vas a troulear. Manolito, el pescador. Seguro que estuvo en Ruada. A primeira vez que actuou na televisión foi contigo. Gracias, sí, señor, sí, señor. Hai xa 31 anos, Cantando, me parece que fora Mar Blanca de Antonio Molina, claro, sí, porque ele é o Molina galego. É o Molina galego. É grande, Manolito el pescador. Manolito el pescador. Bueno, que che parece? Estos de Vilatuse hai que ver
fan un traballo bárbaro, recreando, recuperando esa tradición da Feira dos Carballiños, tan importante. Me dá gusto, de verdad, todas estas imaxes. Sí, señor. A min chega. No, chega. E comicho o polvo? Sí. Mellor co de Camariñas ou como de Camariñas polo menos? Bueno, en Camariñas sabedes que Camariñas non só é famosa polos encaixes de bolillos, senón tamén polo polvo de Camariñas. Sí, tanto. O famoso polvo de Camariñas. Bueno, vamos a falar de cousas serias. Garda Civil, cuidado. Boas noites. Que pasa aquí? Eles son de a Garda Civil da Feira de Carballiño. Levan a un detido, xa saben que nas feiras, bueno, non cambiou moito a cousa, non cambiou moito a cousa. No, é que les recrean con todos os personaxes típicos, o barbeiro, a parella da Garda Civil e o seu detido, un cego que canta coplas, sí, co acordeón, sí. Exacto, que tocan a pandeireta e canta, uns gaiteiros, evidentemente, como non. En fin, que hai de todo na feira. É curioso porque isto que hoxe se fai ex proceso para isto, antes isto era o normal. Era o cotiá, claro. Por eso é tan importante que hoxe se recupere. Sí. Pareceme... E eu creo que a televisión, en este caso as televisións autonómicas, estamos precisamente para eso, para recuperar as tradicións propias desta terra que nos fai única, ni mellor ni peor, única. Claro. Ni mellor ni peor. Para digamos, darlle unha canle a experiencias como a que agora imos presentar, que imos palo, que me parece maravillosa. Un aplauso para Celeiro para empezar. Claro. Verán que cousa tan linda venden da lá. Imagino que para min, de familia mariñeira, presentar a uns irmáns de Celeiro, Porto mariñeiro por excelencia, un dos portos pesqueiros máis importantes de Europa. Sí, señor, isto queda saindo do porto de Camariñas para arriba queda. Bueno, Camariñas. Ve para aquí, por favor. Camariñas é moi importante, pero neste caso estamos falando de Celeiro, que é unha parroquia moi importante de Viveiro. É moi lindo. Viveiro. Digo porque non todo o mundo sabe moi ben, e ali en Celeiro, entre outras moitas cousas, ademais da súa famosa merluza do pincho de Celeiro, que foi o primeiro peixe que se vende en Galicia con etiqueta, como se chama eso, de Galicia Calidade? Denominación de origen, exactamente, sí. Unha cosa que non sabíades, non? Bueno, non sabía. Aí xa teño outro motivo máis para ir a Celeiro. Para eso estamos. Celeiro é unha das grandes capitais do mundo. Mira, cando hai festa en Santiago, hai festa en Celeiro. E iso por qué? Porque Celeiro chamase Santiago de Celeiro. Anda! E a capela que hai en Celeiro levantouse para atender os peregrinos que viñan a Santiago. Miren vostedes Celeiro, que importante é, por si non era xa abondo. Disculpen a nosa ignorancia de algún aquí. Eu non é. Sí, señor. Como dicía outro, ou somos ou non somos. Ou somos ou non somos. Ou como é, dicía outro tamén. Bueno, o certo é que, señores, estamos a presentarlles hoxe a Sons de Celeiro, que é unha experiencia que nace porque ten uns antecedentes nun grupo que foi moi importante e que paseou o nome de Celeiro e de Viveiro polo mundo, que foi o grupo Xistra, onde militaba o director desta formación, que aquí temos aquí, Daniel Fernández Caxete, para todo o mundo, Caxete. Aí están algunhas estampas, algunhas imaxes do que foi aquel grupo Xistra. Sí, temos varias fotografías. E eles estiveron moitas veces no lugar? Sí, eran un grupo que visitou moitas veces lugar. Sí. Pois despois desto de Xistra, Caxete pensou que o seu pobo, a súa vila de Celeiro, necesitaba algo así como imaxe musical, non? Entón, no mes de Santos de 2013, decidiches formar isto. Como foi isto? Porque isto está tamén moi vinculado á parroquia. Moi ben. Eles mesmo fan trouleadas por aquí e foliadas como che cantan unha misa. A misa composta por Caxete tamén, Como surdiu isto? Estou vendo as fotos. Sí. E tengo que dicirlle a Galloso, moito nevou daquela. Veñame, estamos moito máis guapos moito agora. Nevou, Galloso. Por lo menos para mí. Bueno, pois mira, non foi cousa miña, a mí enviáronme para facer o Sons de Celeiro. Concretamente, o presidente da Asociación Penalba, Celeiro, Bernardo Fraga, colleume un día así, colleume un día débil, por dicirlo de algún xeito, non? E dixeme, oye, temos que facer algo, porque aquí en Celeiro estamos un pouco abandonados e tal. A verdade, eu moitas ganas non tiña, porque eu sei a leite que dá isto, non? E bueno, tratou, foi me convencendo pouco a pouco, hasta que me meteu no allo.
Entón, aquí estamos. Sons de Celeiro que se teñen un disco no mercado. Aí está a portada do disco. Fíxense ben nese disco que hai que mercalo. Sons de Celeiro. Que dese disco precisamente a canción que os nos van a cantar. O grupo intégrano unha vintena de homes e mulleres de Celeiro. Eu cando digo moitas veces é un grupo mariñeiro integrado por mariñeiros, moitas veces veñen vestidos de mariñeiros pero non saben o que é un tolete. Bueno, eu non sei se Galloso sabrá o que é un tolete. Bueno, algo sei. Ti faime sabe, Buxía tamén. Distingues entre un tolete e un rolete. No, tolete. A ver, explícalle ti Casete. Vamos a ver, tolete e rolete. É que cada sitio ten a súa denominación. Por exemplo, en Celeiro, bueno, o tolete é o que onde vai o estrobo corremos. Efectivamente. E o rolete que é? O rolete, de verdade, eu non tiño idea de que é o rolete. O rolete é un pau largo redondo para subir a gamela, para aturrar. Mira como sabe el, claro. Claro. Sí, claro. Mariñeiro. É que os que andamos con fora borda non, Bueno, a ver, o chilico está por aquí, non? Chilico. A vostede, por aí chaman o chilico? Bueno, eso xa ven de miña bisaboa, creo. Heredada da familia. E non sabes por qué, de onde ven ese alcunha? Pois non. Miña nai sempre foi a chilica, os meus hermanos todos foron os chilicos, eu fui un chilico. Fodes os chiricos. E depois somos os chilicos. Ali entramos, preguntamos por ti os chiricos. O chilico. O meu nome é Xosé Luís, pero eu vou pola calle e chaman Xosé Luís e non miro para atrás. Mires, claro. Chaman chilicos e miro. Claro. Ben, vostede é un home de mar de toda a vida. Bueno, de toda a vida todavía non, porque eu xubileime na fábrica de aluminio, pero empecé con 12 anos no mar. Hasta os 38, 40 anos para ali para. A que artes andivo? Por onde andivo? Empecé de botero, o sea, a labor do botero era dar servicio aos barcos, porque daquela non había no porto, non había o muelle que é ahora. Entón tiñamos que servir aos barcos que viñan co bonito ou co peixe que fora, levar a xente a bordo, levarños os víveres, a todo eso. Andábamos a sardiña ao xeito tamén, e logo despois empecé a andar a Tarrafa, ao cerco, ali. Logo xa fun por barcos grandes, o que andábamos ao Besugo, ao Palangrillo, chamaban. O Besugo como lle chamaban, que non lle chamaban Besugo. Ollo mol. Non, sincerero chamámoño Besugo, non me dele ollo mol. Bueno, hai moito Besugo, pero estamos falando de peixe. Ollo mol, sí, ollo mol. De aí vamos a Anchoa, ao Bocártelo, ao Mocareu, que se chama o País Vasco. E depois íbamos ao Bonito. E a terminar o Bonito, volvíamos outra vez ao Ollomol, hasta finales de xaneiro. Aí parábamos, preparábamos os barcos, na darse na cabía de Viveiro, preparábamos os barcos para ir outra vez para Anchoa. Moi ben, moi ben. Estou cansado. Saben vostedes como era a vida do mariñeiro daquel tempo. O seu lado está Flecha é un armador dun barco do Gran Sol, de maneira que vostede... Aí. Pero foi o mar do vostede... Gran Sol, sí, señor. Eu fui ao mar desde 13 anos, hasta os 65. Toda a vida ao mar. Oiga. E retireime do mar. A ver, ahora que antes Xosé Luis me facía a mí un examen, por que lle chaman o Gran Sol? Sabe vostede por que lle chaman o Gran Sol? Porque é un caladero máis grande do que temos aquí en Europa. Pero sabe por que se lle chama así exactamente o Gran Sol? Ti sabes por qué? Claro, porque é o mar do Gran Lenguado. Aí falaste, aí sí, eso xa está ben. Sabes que había moita calor por ali. No, exactamente, porque... Sol, en francés e en inglés é linguado. Sí, señor. Do grandes linguados, o mar dos grandes linguados. O mar dos grandes linguados. O que pasa é que eles os linguados non nos traen, eles traen merluzas moi boas. Merluzas preciosas. E que andaba vostede? O pinche ou o arrastre? A todo, cantos oficios hai no mar, anduven na pesca, a todo. Bueno, non sería chamador de neno. No. Que eso de chamador? Chamador era o rapaz que iba polas portas avisando, salimos... Tamén ando de chamador. Ás 2 e ás 3 da mañá ir hasta o cementerio. Que vivía no cementerio. E de cho, anduvo de cho? Anduven de todo. E cho que de cho? De cho é muchacho. O que axudaba na cociña, no barco. Primeiro empezaba, que é o que me explicou José Luis, primeiro empezábamos nos botes. E despois ibas pasando ao barco de muchacho. E despois de que pasabas de muchacho, pasabas a home. Entonces ibas collendo galos. Aí unhas medallas. Eu teño preparada aí unha fotografía, a última fotografía, por favor, que parece un cadro, parece unha obra pictórica. Isto é en Viveiro. Miren que fermosa Viveiro. Na seguinte ímolos ver en Celeiro,
que é o lugar onde eles viven. De onde veñen, de Celeiro, Sí, onde lle van señor. cantar agora. Aquí que a están canción... en Celeiro, miren que foto máis maravillosa. Celeiro que moi lindo. Agora imos ver unha cousa moi fermosa, que é o anuncio que eles fixeron sobre a presentación do disco hai menos dun mes en Viveiro. Aí teñen presentación do disco 8 de abril no Club de Xubilados. Eles cantan moito para os xubilados nos Moi asilos, nas parroquias, etc. Bola, E agora, mira Xosé Ramón, que bonito, o anuncio de que viñan a lugar. Sí, señor. Aí Sabes está. quen fixo isto? Un fillo de Casete. Ah, sí? Que é un artista, Oye, sí, pues, señor. noraboa, E agora, como se chama? atención. Que é isto? Eso é peixe, serán pescadillas, non sei, serán merluzas. Esta é a famosa pescada, a famosa merluza de Celeiro. Miren vostedes A que falabades ao principio. Moi ben. Pero dá gusto vela así, Sí que dá gusto. Esa é como a descargamos ali. Según sale do barco, pasas a unha báscula e vanse seleccionando os peixes, as caixas, o tamaño e o millor que se presenta aí. Eu quero lembrar un dato que o mellor, en fin, falamos de moitas cousas curiosas, o mellor esquecemos ou non temos presente que a frota de Celeiro, é dicir, estas persoas, eles agora non, pero teñen seguramente familiares e amigos que pescan no Atlántico Norte, no Océano Índico, e no Pacífico, e na Antártica. Todo o mundo. Un aplauso para os que están por eses mares. Sí, señor. Aperta forte desde a súa terra, sí, señor. De verdade que sí. Cantamos, José Luis. Eu penso que é o momento de facer un acto de afirmación de Celeiro. Nós somos de Celeiro esta noite. E vostedes din, eu son de Celeiro. Que cousa máis fermosa que cantarlle o lugar de onde un é. Sí, señor. E é moi linda Viva canción, Celeiro por moitos anos. E vivan as familias mariñeiras. Aquí os teñen. Eu son de Celeiro. Sons de Celeiro. Felicidades a todos, Felicidades a todos. Presten atención a este tema, elaborado por eles en letra e música. Sons de Celeiro. Mariña non é
Sons de Celeiro. Tranquilos que sei que hubo un corte aí na emisión, problema de fluido eléctrico, pero rápidamente o generador raca, así que tranquilos que todo saiu moi ben, eh? En Celeiro escuitaron todo perfecto, hai un pequeno atranco de luz. Moi ben, preciosa canción. Además, vamos a facer unha cousa, depois de ver tanta pescada que hai ali, o próximo día xa encargamos unhas caixas de peixe en vez do polvo que temos hoxe de Vilatuxe, de acordo? E volvedes aquí para cantar de novo. Hai que cantar moitas cancións dese precioso disco de Sons de Celeiro. Previo pago. A pescada previo pago, unha peseta da daquela. Bueno, fuerte aplauso para Sons de Celeiro, gracias por estar esta noite aquí con nos. Saúdos para Celeiro. Vámonos para Vilatuxe. Pois aquí estou entre oficios tradicionais da Feira dos Carballiños, o zoqueiro e a cesteira e outro artesán, Pablo Carpintero. Boas noites. A ver, contanos un pouquiño que nos vas facer. Estou aquí quentando un ferro porque vamos facer unha frauta traveseira cunha cana. Entonces a cana é unha cousa así, bueno, que non se usa para moitas cousas máis que para facer instrumentos de música, pero tamén se usou para cortar o leite ás mulleres cando os nenos se destetaban. Sí, os rizomas da cana usáronse para eso, e ademais tamén son diuréticos, pero hai que ter cuidado con eles que son un pouco venenosos. Bueno, o caso é que cunha cana coa que se fan moitísimos instrumentos de música pódese facer unha frauta. Mira, ti suxeita aí o ferro ese aí ao calor. Mira, eu voulle explicar á xente, hai que coller unha caniña así, para facer os buratos é moi fácil, hai que facer 6 buratiños para os dedos e un para soprar. Entonces a distancia entre este de soprar, entre este de aquí e este ten que ser a mesma que entre este e este. E despois estes 6 furadiños fanse así a unha pulgada, ao ancho dun pulgar. E xa queda afinada. Entonces con ferro quente simplemente collemos o ferro e onde temos marcado, pois faise, mira que fácil é, mira. Fanse enseguida, mira. Ves? Porque isto fura, nun momento fanse os buratos todos, mira. Ves? Claro, a clave entón está na distancia. A clave está na distancia, porque en todos os instrumentos de música usas a mesma distancia, úsase unha pulgada para distanciar todos os buratos. Entonces, ves, mira, nun segundo construímos, sí, fais unha flauta nun instante. E despois hai que facer este outro daqui. A ver, incluso podemos así probar a tocar con esta que xa fixemos. Faise yo da boca, vamos a ver, quieto aí. Este ten que ser un pouquiño máis grande que os outros, para que sone ben. Así, dáselle de arredor, dámoslle un pouquiño así, e queimase por dentro, e vamos a ver, vamos probar isto. Veña, vamos algo. Non temos unha aí feita. Queima. A ver. Olé, non sei se se viron unhas fotos que había por aí, creo. Non sei se se viron en pantalla. Unhas fotos da cana, pero todos coñecemos a cana xa. Bueno, pois nós quedámonos aquí parolando. A ver que tan preparado Galloso no escenario. Pois temos preparada a festa e alegría. Forte aplauso para esta orquestra que nos vai presentar María Carballera, verdad? Saudade. Bueno, un momento pero antes de un pouco proceder, serios. claro, vámonos. Sí, témonos que poñer desgraciadamente serios, xa saben que o lugar é a propia vida, e o frío e o calor, xa saben o día, a noite. Queremos mandar un cariño moi grande para a orquestra Foliada, que saben vostedes que nun desgraciado accidente perdeu a un dos seus membros, a Bruno. A Bruno López. Entón mandamos un bico moi grande a toda a súa familia, evidentemente, e mandamos un bico grande a toda a gran familia de Foliada e por extensión ao mundo das orquestras que nos alegran a vida constantemente durante todo o ano, especialmente no verán, como ten que ser. É que nos entristece dar este tipo de noticias, sí, pero entristece porque así, da... foi un desgraciado accidente a noite do mércores para os xoves, pero bueno, así é a vida, desgraciadamente en algúns casos, pero estou seguro que Bruno, alá onde nos este mirando, el diría, eu, se estuvera no vosso lugar, diría, a festa ten que continuar. María Carballera. A festa ten que continuar. E continúa a festa no lugar. Mira que música me están poniendo. ¡Ay, necesito pareja de baile! María entusiasmada rápidamente, María que escucha la música de los en mi coche, que se empañen los vidrios y las redes que goces. Es que me viñen a
arriba, galloso, ponme unha bachata de Romeo Santos, porque estes rapaces van nos tocar unha hoxe de Romeo Santos. Moi ben. Non en versión bachata, é que eu sou moi fan de Romeo Santos, sabes? Vamos a Estou bailar xa aquí. moi emocionada. Bailámola todo. Pero ímola a bailar en versión merengue, porque así ainda é máis... Un poquinho máis de azucre. Claro, de onde máis, son? De onde máis son? de queimar calorías. De onde Vigo, son? son de Ah, Vigo, de Vigo. Orquesta Saudade de Vigo. Pues veña. Estes rapazotes van a facer mover ahora como Dios manda. Pues vamos con unha bachata merengada. Eso, veña, Adiante. eres mía, a bailar. Orquesta Saúde na memoria do gran Bruno. Orquesta foliada. Para eles vai. Informado que tu novio es un insípido aburrido, porque eres fogata y él tan frío. Dice tu amiguita que celoso no quiere que sea conmigo. Sospecha que soy un pirata y robaré su flor. No te asombres si una noche entro a tu cuarto y nuevamente te hago mía. Sin conoces mis errores, el egoísmo de ser dueño de tu vida. Eres mía, mía, mía. No te hagas la loca, eso muy bien ya lo sabías. Si tú te casas el día de tu boda, le digo a tu esposo con risas que solo es prestada la mujer que amas, porque sigue siendo mía. Dicen que un clavo saca un clavo, pero eso es solo rima. No existe una herramienta que saque mi amor. No te asombres si una noche entro a tu cuarto y nuevamente te hago mía. Ni conoces mis errores, el egoísmo de ser dueño de tu vida. Eres mía, mía, mía. No te hagas la loca, eso muy bien ya lo sabías. Si tú te casas el día de tu boda, le digo a tu esposo con risas que solo es prestada la mujer que amas, porque sigue siendo mía. ¡Mambo! ¡Sube y sigue! No te asombres si una noche entro a tu cuarto y nuevamente te hago mía. Si conoces mis errores, el egoísmo de ser dueño de tu vida. Eres mía, mía, mía. No te hagas la loca, eso muy bien ya lo sabías. Si tú te casas el día de tu boda, le digo a tu esposo con risas que solo es prestada la mujer que amas, porque sigue siendo mía. Solo mía, yeah. Sube y sigue. Pero aí está a Orquesta Saudade de Vigo, que logo volven ao programa. Saben vostedes que estamos esta noite, ademais de acompañados con estas magníficas orquestras, polos amigos de Vilatuse, da Feira dos Carballiños, que agora van tocar aquí no escenario a agrupación Maruxeira e máis os Trasno. Eles veñen de Doade. Perdón.
Perdón, de Vilatuxe e os de Doade veñen por ali. Bueno, algo tiña, mal colocado, pero algo tiña. Ven de Doade e de Vilatuxe, son as Maruxeira e os Trasnos. Xuntanse esta noite para ofrecernos. Pero vostedes van tamén á feira de Vilatuxe, forman parte, sí, de... Sí, recién llegamos de la Argentina para la feria. Que son vostedes emigrantes. Sí, fuimos a buscar plata, tú sabes. Sí, claro. Dura a vida por alá, non? Sí, muy dura al principio, ahora ya tenemos todo bien. Sí. Xa hai plata, xa. Sí, ya mucha plata y venimos acá ahora a pasarlo re bien. Usted como se chama? Pilar. Pilar, e o seu home? Sí, Antonio. Antonio. Sí, es la primera vez que estamos acá. Sí, llegamos ayer en el barco. Y entonces hemos decidido venir a la feria. Anduve preguntando por ahí. Además, le quería dar una sorpresa a mi mujer. Y me dijeron, vete a la feria de Vilatuxe para comprar el rancho. Y claro, como para arreglar un rancho, vine aquí a la feria, pero yo no veo más que cerdos. No sé qué pasa aquí. Pili, explica. No sabe. El rancho aquí es el chancho argentino, cariño. Mío. Claro, sí, aquí son os cochos, non o porco, non? Claro. Bueno, sabemos ustedes que na feira de Vilatuxe non falta absolutamente de nada. Xa hai gaiteiros, hai tocadores, hai cantareiras, hai pandereteiras e hai tamén emigrantes argentinos, en este caso. Bueno, gracias. Vámonos colocar por aquí e escoitamos o que nos traen as Maruxeira e os Trasnos, Vilatuxe e Doade. Vámonos a poñer por ali. E, por suposto, non lle faltan tampouco os Xigantes e os Cabezudos. Toda a feira que se prece, a Feira dos Carballiños. Esta noite no lugar. Ay,
ti. No tienes nada que perder, yo estaré siempre aquí. Y el mundo entero velará por ti. Deja ya de llorar, deja ya de sufrir y sonríe a la vida, piensa un poco en ti. No tienes nada que perder, yo estaré siempre aquí. Ya se acabó el tener dueño para. Deja ya de llorar, deja ya de sufrir y sonríe a la vida, piensa un poco en ti. No tienes nada que perder, yo estaré siempre aquí. Y el mundo entero velará por ti. Deja ya de llorar, deja ya de sufrir y sonríe a la vida, piensa un poco en ti. ¡Pamela! Ven, Gelín, ven. Toma, te doy el brazo, vente para allá. Que esta noche, yo antes os dije que estabais aquí para algo también muy especial relacionado con el Fari. Sí. Bueno, pues vais a ver quién está ahí tomando pulpo. Porque qué casualidad que todo el mundo esta noche, perdón. ¡Ay, ay! Bueno, también a Dioni le mandan el piropo. Vamos. Pues ya veréis quién está casualmente tomando pulpo, querido Sí. Dioni, querida Ángeles. Que se asuma. Sí. Mi pulpo, se está comiendo mi pulpo. Será tu pulpo. Que por cierto, lo he probado antes y. Ya, Qué exquisitez, de verdad. Ahí Qué tenemos más, maravilla. ahí tenemos más. Mira. ¡Hombre! Javi Cantero. O ¡Hombre! filho do Fari esta noche. Cadaviru va. Muy bien, son dos sí. Yo no sé qué tiene, que cada día me gusta más. Pues efectivamente. Estábamos bailando ahora, pero... Sí, ahora paramos un poco. Sí, ahora ya paramos nos un hemos poco. despistado un poco oye, por aquí. El pulpo aquí para... Comiendo, bebiendo, de todo. Para Javi. Hombre, estamos en la gloria. Bueno, atención porque esta noche Javi Cantero está aquí para algo especial, como siempre, para homenajear a su padre, bueno, para divertirnos con él, evidentemente, porque canta muy bien. Saben que tengo un disco que lle dedicou precisamente ao seu pai. E Camela ten moito que ver con ese disco, así que dentro dun momento van a escoitar algo aquí moi lindo. E algún tamén terá que facernos rir, ¿no? Esperemos. O cantamos. Iso sí que tería gracia. Seguramente. ¿Acaso hace algo? Publi, muy breve, volvemos de contado con todo lo que queda por diante. ¡Viva Vilatuse! Voz de la guitarra mía, al despertar la mañana, quiere cantar su alegría a mi tierra mexicana. Yo le canto a sus volcanes, a sus praderas y flores, que son como talismanes. Es la voz de mis amores, México lindo y querido. Si muero lejos de ti, que digan que estoy dormido y que me traigan aquí, que digan que estoy dormido y que me traigan aquí. México lindo y querido, si me lo lejos de ti. Que me entierren en la sierra, al pie de los manantiales, y que me cubra esta tierra, que es cuna de hombres cabales. Voz de la guitarra mía, al despertar la mañana, quiere cantar su alegría a mi tierra mexicana. México lindo
y que me traigan aquí. México lindo y querido, si me lo lejos de ti. Juanjo el Charro iniciando esta recta final. Camino dos Recanteiros.